Quen estudou a importancia do burro na historia ese é o antropólogo Manuel Mandianes. Seguro que na súa casa museo de Loureses descubro cando apareceu o burro. Ni siquiera os especialistas saben nin cuándo chegou nin de dónde veu. En realidade debe ser como un produto híbrido dunha serie de cruces de animales e a domesticación deste animal non se sabe si foi fruto dunha hibridación ou si xa naceu así e domesticaron un animal preexistente de alguna maneira. Non se sabe en realidade. E cando chegou a Galicia? Pois eu penso que bastante antes cos romanos. E xa debía haber burros cos celtas. ¿Sí? Non se sabe nin cando chegaron a Galicia, ¿sí?, nin cando chegaron a Europa. Dicen os expertos que pode proceder de Asia, pero tamén non se sabe. Non se pode entender nada sin o burro. Era o animal para viaxar, para transportar, para faguer esterco, é dicir, estaba nas cuadras, botábase toxo na cuadra, el curtía os toxos, e isto era o que servía de esterco para abonar as fincas que ao mesmo tempo carretaba él. Logo, para ir á erva, para ir ao muiño. Os vendedores ambulantes, o quincalleiro, os albardeiros, os que traían os cacharros, sí, vían en burros. E traían unha especie... Mira, concretamente aquí hai un instrumento que ahora está destrozado completamente, sí, pero eran angarillas que faían así, e logo así, en estes dous ganchos que puñan, eran onde se cargaban os feixes cando se iba a erva, os sacos cando se iba ao muiño, e os vendedores ambulantes onde traían as maletas cheas de cacharriños, exactamente. En esta casa houbo burro. Aquí? Ata fai pouco. Pois eu lembro-me, polo menos, de... ao largo da miña historia, xa fai moitos anos que, sí, non temos burro, de 7 ou 8 burros. 7 ou 8 burros que, ademais, tiñan por aquí, polo que vexo, aquí, os aparellos, aquí conservamos, ¿no?, exactamente moitos aparellos do que eran eles. Eses eran para lles, os, para lle, por os, colgarlle os arados, ¿sí?, colgarlles os carros. Estos outros aparellos eran para ter conta deles, para que non correran. Aqueles eran para pexalos. Era como un símbolo da casa. Se había un bon burro, unha boa burra reproductora, era símbolo de que a casa tiña fartura. Era como unha metáfora exactamente da casa. Como o burro era da casa, cando morría un burro, non se era unha pérdida económica, funcional, material. Era que morría alguén da casa. Enterrábanse nas hortas da casa, onde dicen os nosos expertos que antiquísimamente na horta enterrábase tamén a xente. E na historia de cada pobo, aquí neste concretamente, hai multitud de historias, moitísimas historias, que falan de xente que estaba, que vivía sola, que tiña un burro e que falaba co burro. Conversaba co burro e ainda hoxe, sí, a xente fala co can. Na historia pasada a xente falaba co burro, que lle servía de compañía, que lle servía de máquina, que lle servía de tractor, para acarrear, para fabricar, para facer todo. O burro é un acompañante na historia da humanidade. E non se pode entender a historia da humanidade sin a historia do burro.